A facer posible esta ponte emisión para todas as xentes de Monção e Condado. Ola, Ecos da Raia. Ola, colegas do estudio. Olá, amigas e amigos da Galiza. Aqui em Monção estão também preparados as nossas equipas técnicas e os locutores para articular os programas elaborados nos centros de ensino. A ligação que todos procuramos neste dia em que a ponte de asfalto é, felizmente, uma realidade material que vai permitir aproximar-nos muito mais, se assim o quisermos. Como nós, os jovens somos mais desenvoltos que os adultos. Com esta experiência iniciamos, para já, a nossa firme vontade de aproximação e comunicação. Para isso, apresentamos nesta jornada as raparigas e os rapazes da preparatória secundária de Monção e da C+S de Pías. Ola, nenas e nenos de Pías e Monzón. Ola, amigas e amigos da secundaria, e benvida toda a vosa alegría para esta empresa. E aquí estamos nós para contribuír tamén nese intelixente ideal de irmandade que expresastes. Desde esta beira, Do Concello de Mondariz, o Colexio Río Frío, Vilar. Do Concello de Ponteareas, os colexios Bouza Brey e Ramiro Sabell, os institutos de FP, BUP e A Granxa. Deste Concello de Salvaterra estarán connosco o Colexio de Leirado, Infante Felipe e Alxén. Os colexios de Altamira e Parderrubias aportan seus traballos dende o Concello de Salceda de Caselas. E finalmente, dende o Concello de Porriño virá o Colexio Cruz Budiño. Coas súas forzas e entusiasmo iremos dando cabo, ao longo do día, dos pasos precisos para construír a nosa ponte. Traemos en directo e nas casetes programas de Viaxes polo río, historia e lendas, reportaxes, música, opinións sobre a ponte, cultura galego-portuguesa, natureza, vida diaria na escola, literatura e, como non, lecer e humor. Uau, que programa! Vai ser divino! Pois aqui em Monção também está em ação, com toda a nossa força e entusiasmo e uma rica e variada ementa de programas. Trazemos música, radionovelas, depoimentos e inquéritos, lendas, um clube de correspondência e ainda algo sobre astronomia para um dia tão importante. Estupendo! E a xente desde as súas casas e desde as escolas, como participa no programa? Muito fácil. Para todos os nossos ouvintes, temos preparado desde a 1 às 3 da tarde uma série de animados concursos nos quais, com uma simples chamada telefónica, poderão conseguir camisetas, livros, pins, compactos, videocassetes. Repetimos, desde a 1 às 3 da tarde, em rigoroso direto nos 90.6 FM, os concursos da Ponte nas Ondas. Iso gústame. E sabes algo deses concursos? Sei alguma coisa. Podereis participar e ganhar no Quem Canta, nas Adivinhas, no Submarino, Personagens e Monumentos é a Pólvora e no Que Sabes da Comarca. Para dar as suas respostas de Monção, deverão ligar para o telefone. Atenção! Prepare papel e lápis. 653908. Repetimos. 653908. Nós os do condado, a onde que chamamos? Ah, esa seina eu. Para quen resida no condado, o teléfono é papel e lápiz, pronto. 68 76 86. Repito, 68 76 86. Então é assim. Para Monção, 653908. Repetimos. 653908. Para o condado, 678 76 86. Repetimos, 68 76 86. Mais isto non pode nin ter acabar aquí. Para sacarlle proveito a esta empresa, precísase do esforzo de toda a xente e de cada persoa. Isto de hoxe é o que pensamos e aportamos nós. Mais, que é o que pensa a xente nas casas e nas aulas? É unha ótima pregunta. Já se sabe. Non falten omeletes de ovos. Contigo, compa, ningunha ponte sen operarios. Por iso queremos que cada quen se comprometa para facer algo. Pasear a ponte e falar coa primeira persoa do outro lado que lle apareza. Visitarmos aos fins de semana. Facer intercambios culturais. Escreverse de unha escola para outra. Aprender historias e xeografías. E tantas cousas como poidamos. Para que se faga máis rápido, imos sortear unha bicicleta. Nós tamén. Quen chame e conteste a pregunta: Que é que vas facer ti para mellorar as relacións entre os miñotos de O Condado e Monção? Entrará no sorteo dunha estupenda bicicleta. Os teléfonos para esta pregunta serán, anotados do Condado: 68 76 81 ou 68 76 82. Repetimos, 68 76 81 ou 68 76 82. Que fique claro como a água. Que vais fazer tu para melhorar as relações entre os minhotos de Monção e o Condado? Para os de Monção, o telefone é 651134. Repetimos: 65 11 34. Esperamos as vosas chamadas desde xa ata as 9 da noite. E para as 7:45 da noite procederemos ao sorteo entre as chamadas recibidas e anunciaremos os nomes das persoas gañadoras. Sorte! Non deixedes de conversar sobre isto nas vosas aulas e nas vosas casas, porque para esta labor facemos falta todas e todos. Porque hoxe continuamos co derrube dos casteiros, que un día impuxeron a separación entre os galegos do Miño e os portos do Douro. Aunque non nos dan consentimento, decimos que non queremos seguir lonxe os que sempre estivemos tan perto. Que bem tu falas, colega. Obrigado. E já, adiante, com a ponte nas ondas. Ao primeiro da festa, o Colegio Infante Xerife de Salvaterra. O Miño, unión entre dous povos. Donde se guarda, donde hermosa espada en Micros están cerrados. Non se pode gravar música. A música Esa historia é de todos os poucos. Sí, está ben. Sempre acabamos. Ahora sí. Sí. 60. Debe estar. Estás sendo? Sí, pero isto está. Dende o meu nacemento ata o comizo, pasando por ningún violencia, chego ao condado, onde presta o meu nome a este pobo que se chama Salvaterra de Miño. E aquí ás miñas beiras atópanse os dous pobos da historia que vos imos a contar. Esta historia refírese á comunicación que a través de min levouse a cabo ao longo dos séculos. Moitas cousas levan visto os meus cansados ollos. Por se vos interesa, contareivos algunhas das que me acordo. Do primeiro que me lembro é de cando chegaron ata min os romanos. Adriano, imos coller os gatos no barrio? Hoxe Vespasiano, vai moita calor. Que é iso que brila con a luz do sol? Mira, é ouro o que tanta falla nos fai. Se estivésemos en Roma, cantas cousas mercaríamos. Ai, que é isto que me tragou? É a famosa lamprea. Que isto é o que ocurría en España. En Portugal xa rematara con moita antelación, posto que a titularidade das barcas era xa da Cámara e esta adxudicáballo a distintas familias. Nun intre que se cruzaban no medio do río, así falaban as barcas entre elas. Non te queixes, porque eu... Entón, quen es ti que non te levo mirado polo río? Eu chámome Xangada. Grande actividade de contrabando, pasando dunha beira a outra os produtos que escaseaban. Estas actividades eran. Así de triste quedei eu, preocupado polo ruído e a contaminación. Pero pasados uns anos, no 1986, inaugurouse o transbordador. Iso si que a foi. Apareceron unhas máquinas. E agora damos paso á Escola de Pías en Monção. Con todos vós os rapaces e raparigas de Pías. Adiante, Portugal! Bom dia. Como continuação da emissão desta Assembleia nesta manhã de quarta-feira, data da inauguração da ponte que liga Montrond a Salvaterra, a Assembleia de Pia está no ar. A ponte é, de longe, um dos mais importantes livramentos da década para o Minho e a Galiza, assim como uma das ligações entre dois povos que durante muito tempo foram rivais. Portugal e Espanha, mais precisamente o Minho e a Galiza, atingem assim um elevado grau de ligação sociocultural. Sí. Este é, portanto, um passo em direção ao alargamento das relações Santiago, entre os países. un momentiño. Que, embora tenham muito em comum, têm ainda muito a descobrir um do outro. Durante os próximos 25 minutos estaremos na sua companhia. Esperemos que gostem. Son de Portugal. ¿Pero puede ser? Sí. Sí. A começar este espaço, ¿Qué día es? e ouçamos algumas Sí, escola preparatoria. Olá, bom dia. Eu chamo-me Joana. Xa saben que se por aire, non? Non nada. Como sabem, Estás grabando? Dime. Dime. Bo día. Que tal esa cita? Son de Salvaterra? Sí. Que tal saíu? Sí, dime. Dime. Eh? Dime. Os premios están aquí todos. Aquí, aquí. Dime. Porque se colocaron. A ver, na cámara están as dúas chaquetas. Sí. Como que vas facer? A bicicleta entrégase na cámara mañán. Está claro que tes que volver a facer o curso. Efectivamente. Sí, mira, e a bicicleta de aquí van ir a buscala para traela pa cámara tamén. Ve, dime. O resto das bicicletas está aquí todo, a ver si pola tarde podemos facer un viaxe aquí. Pero nin poli nin Por qué? Nin xalea. Pero si sempre funcionou a radio, eh? Sempre se colleu a radio portuguesa. Pero xalea tampouco. Sí. Non foron capaces. Estuveron así. Pero es algo que os Ah, claro. Ah, sí, perfecto. Sí. É posible vir aquí, pero o transbordador. Apareça. A radio non. E agora a nossa Pero, Quim, o problema é que a ponte non se pode cruzar ata as 3. Torriense, Entendes? Princesa Monsanense. Despois das 3? Casi pouco. Venga despois das 3. Entraram-se uma série de Vale? Ok, Dios. Parabéns á escola de preparatoria e á compañeira Rosa até se fixeron os pelillos de punta dos brazos. Temos que facer Pois hai que estar aquí para gravar, eh? O sea, que enganchamos algo, eh? E o que ficaremos a saber já a seguir com as minhas colegas. Enlace moi pouco. Olá, nós Que tal? estamos na Que tal entraron eles? Podemos fazer uma revisão rigorosa. Eh? Sí. Diga. O 8-2. Entendes? Dios. Pois non se pode mudar xeito. Que chamaban para facer unha proposta. Enséñanos a ler, eh? Ai, hijo, de quinto medio. Que? De sexto. Ai, a doña Puri. Ai, Doña Puri. Para seguimos. Na saúde. Cuidado con todos os Un adulto, né? Sí, Maia. Pérez. Do Colexio Público Alxén. Fala o nome do curso completo allí. De que curso? Sí. Vale. Pódeme dicir as súas cosas? Claro, dime. Logo temos que marcar esa Non lle da igual. Vale, chao. Igual. No, unha cinta de vídeo con tres cancións. Que máis toma? Que máis? Logo había unha silla Sí. que metín aí. A ver, mira. Si cambias sempre xa. Me quería fechar o campo. Pois xa estaba hasta as 11 non. Non empeza que? A clase. Hasta as 11 non empeza. Non empeza. Que é? Non empeza con inglés, o sea que hasta as 11 non se van poder discutir. Bueno, na xenda unha vez. Vale, moi ben, cal é o seu... Vale, moi ben, cal é o seu nome? Non, que estou perturbada. Perturbada? Bueno, ti cóllelle os nomes e demais. Fernando? Alberto Santiago. Ah, Un momento. Pois Dime, que queres, Fernando? Dime. Antes agora ese. Sí. Un pouco de tema. Bueno, estuvo para non. Sí. Sí. Sí, que lembre. Mira, Armando, que lembre os teléfonos tamén nosos. Eh? Do Alba, xa sabes todo, mira. Vale, di aos menos que lembren os teléfonos un par de veces aí, eh? Dios. Aquí está isto. Tiene que irte por la parada. Claro, claro. Ficamos agora com os programas do Colégio Público Altamira de Salceda. Queremos mandar un saúdo a todos os alumnos e alumnas de Alxén que desde a primeira hora da mañán están chamando a esta emisora por participar na pregunta: que vas facer ti para mellorar as relacións entre os dous pobos? E un abrazo para Gonzalo, que hoxe debería estar aquí presentando en vez de estar aquí, está na casa coa perna rota. Un bico. Os alumnos e alumnas do Colexio Público de Altamira de Salceda de Caselas ofreceramos un marabilloso maratón pola ponte nas ondas, claro está. Farán un rápido recorrido pola maioría das seccións que compoñen a programación semanal de Radio Altamira, que xa leva funcionando 10 anos. Teñen preparados tamén temas pensados especialmente para esta data, como voces de moitos nenos e nenas que queren unirse tamén a este irmanamento entre os pobos do Miño. Bos días, amigos e amigas do Condado. Ola a todos os amigos e amigas do norte de Portugal. Quen é o seguinte colexio? Este é o tempo de Radio Altamira, emisora escolar do Colexio de Salceda. E aquí, siguen recordando os teléfonos, eh? Non Nos próximos minutos pasarán por estas ondas moitos alumnos e alumnas que fan día a día Radio Altamira. Diríxense a Mondariz, As Neves, Salceda. Esta é a nosa aportación a este programa especial de irmanamento entre Galicia e Portugal. Faremos un A verdade, estamos moitos moi tristes, porque vamos xa cara ao noso destino, que é a cidade de Lisboa. Fixemos unha parada no mosteiro de Baltaio, de estilo gótico, que mandaron construír o rei Xoán I para conmemorar a vitoria da súa rota fronte aos casteláns. Tamén visitamos a abadía de A Covaca, o mosteiro preferido do rei Pedro I, onde está enterrado xunto á súa querida raíña Inés de Castro. A tumba gótica máis célebre de toda Europa. Eh, E xa chegamos a Lisboa, unha cidade moi bonita, á beira do río Texo. Souben que sufriu un terremoto no ano 1775, que obrigou á súa reconstrucción. Tamén un porto moi importante, a unha ponte colgante de 2500 metros de longo, a ponte Salazar. Visitamos o mosteiro de Xerónimos de Belém, a praza do Comercio e algún museo de arte militar popular. Foi unha viaxe moi interesante, anímovos a facela, eu paseino moi ben. Moitas gracias, despedímonos a todos os oíntes. Pois xa vos xente coa unidade móvil na aula de terceiro. Adiante, José. Hola, xa estamos aquí na aula de terceiro con Beiga e Gustavo, que nos van a recitar unhas nanas. Hola. Hola. Bea, adiante, o micro é teu. A nana da nena bonita. Durme miña nena, durme corazón, quere xugar cun raio de sol. A nena bonita dorme na cuna, en canto dá o sol escóndese a lúa. Veña, seguimos con Delia. A nana do neniño que non quere dormir. Meu corazón, meu amor, meu neniño, quérote moito, durme un pouquiño. Meu corazón, meu amor, meu neniño, para ir ao campo durme un chisquiño. Ben, gracias, e xa devolvemos a conexión aos estudios centrais na Ese é o botón. Cultura en Salvaterra. Adiante, Óscar. E chega xa á radio Alberto de Sexto C coa súa sección. No apartado de poemas presentamos hoxe a Nuria, alumna de sexto. Cantar de Galicia dos dulces cantares, así mo pediron na beira dos mares. Cantar de Galicia na lingua galega, consolo dos males, alivio das penas. Mimosa, suave, sentida, queixosa, que canta e ríe como se chora. Calela ningunha, Xurxo está por aí. Canto, Xurxo soidades amargas, sospiros amantes. Misterios da tarde, murmuxos da noite, cantar de Galicia na beira dos montes. Así mo pediron, así mo mandaron, Estamos con la radio, non cante na lingua que eu falo. Agora conectamos coa nosa unidade móvil desde a Serra do Xerez. Eu mandaré mis hijos a la escuela privada. Hola, queridos ecoloxistas, unha vez máis coa vosa sección favorita dirixida por min, Carlos Alberto do sexto C. Como xa sabedes algúns, esta sección consiste. Marciano. Tema relacionado coa natureza. Hoxe temos a Vanessa do sétimo C. Hola, Vanessa. Hola. Chus, que pasou? De que vas Que non falar? escoitaste o programa? Parque Nacional Penedo Inglés. Que pasou? Que non se escoitou aí o programa? Está situado no norte de Portugal, distrito de Braga, provincia do Miño, está incluído na rexión de turismo do Alto Miño, Sí, que tal se na zona escoita? turística coñecida por Costa Verde. Perfectamente. É unha rexión de grande beleza natural, abrangue Bueno, mira, diles para 53 chamadas hectáreas distribuídas polos rapaces aí, concellos non, de nas aulas ou Arcos de Valdevez, Ponte da Barca, Terras de Bouro Sí, e Montaneiro, e os planaltos de Castro Laboreiro e Mourela. Foi o primeiro parque nacional portugués. Ten un clima privilexiado, temperado e moderadamente Vale, vale. A fauna que podemos atopar nel é variada. Cabalos salvaxes, cabras, xabarís, lobos, corvos, águias reais, perdiz cincenta, lagarto da auga, víbora e troita. A flora é moi abundante. O parque está considerado como o paraíso dos botánicos. O teu Hai que programa como facer estaba, unha visita estaba obrigada. en directo, Animai-vos, non? vale a pena. Estás en eso. Vale, xa sabes. Isto é todo dende a Serra do Xerez. Devolvemos a conexión aos estudios centrais. E conectamos coa unidade móvil das zonas de cuarto. Adiante, compañeros. Quito con dúas compañeiras. Gracias, Manuel. Acabo de chegar á aula de quinto e temos aquí a Ana e Yolanda e os seus chistes. Adiante, rapazas. Cal é o colmo dun electricista? Conseguir un traballo por enchufe. Non é o mesmo mortadela que Adela morta. Non é o mesmo Andalucía que Lucía Anda. Cal é o colmo dunha sardiña? Que lle ten a lata. Que dá unha bala cando está fraca? Gracias, Ana e Yolanda. Ben, volvemos a conexión á central de Ponte nas Ondas. Adiante, Manuel. Que máquina somos, eh? Bos días, hoxe na sección de libros temos a Carlos de sexto C. Cal é o título do libro? O Peneireiro. Gustouche? Moito. Quen é a autora? Marilar Aleixandre. Dinos o resumo do libro. E finalizamos coa representante da prensa rosa, Danos Camó. Bos días, románticos e románticas. Hola a todos os oíntes de Ponte nas Ondas. Nos próximos minutos a nosa radio, Revista do Corazón. Unha sección da man de Elena e Vanessa de sexto B. Imos xa co contido do programa de hoxe. Contounos un paxariño que mozas e mozos de Salvaterra non precisaban do transbordador nin da ponte para os seus amoríos cos mozos portugueses. Eran uns rapaces moi garridos e pasaban o río a nado. As tardes de verán xuntábanse no río na barca de arriba ou no peirao e alí pasaban o tempo parolando. Tamén nos contaron que, como os mozos estudiaban en Coimbra, facían os problemas os mozos. E despois quedaban de chulito nas clases de educación. De feito, en Salvaterra houbo matrimonios consecuencia destes encontros fugaces. Que dixo a abuela Urraca, que tamén o pasaban moi ben co traballo da nava. Pois ben, amigos e amigas, aquí remata a revista Corazón. Ata logo. Isto foi todo o que deu de si o programa de Radio Altamira para Ponte nas Ondas. Foi un placer compartir esta experiencia radiofónica con tantos colexios do Condado e de Monção. Neste programa quedou resumida o traballo e a ilusión de moitos alumnos e alumnas. Lembrádevos de participar na xornada de maio chamando aos teléfonos de Ponte nas Ondas. Un afectuoso saúdo de todos os que facemos Radio Altamira. Despedímonos desde os estudios da Casa de Cultura de Salvaterra. Damos paso ao programa da Escola Preparatoria de Monção. E de novo a Portugal, agora cun programa de alumnos e alumnas da Escola Preparatoria de Monção. Seguimos construíndo a ponte, ponte nas ondas. Adiante, Preparatoria de Monção. Sí. Tenho o prazer de apresentar uma novela radiofônica, escrita, ensaiada e interpretada pelos alunos do liceu. Dois modos. Vamos ouvir unha A ver, canción. para iso. Acabas de iso nada máis. Como están as cabas alá? Mal. Pregunta. Diego, ti no. Diego está cargado de conexións. Dani, Nos ten na mesa de xurdo. No control temos a Marcos Costa Diego. Emitimos dende a Casa da Cultura en Salvaterra, a través das ondas sempre tamén en Monção. Damos paso xa ao programa do Colexio Público Gabriel Isabel de Ponteareas, titulado Da Nosa Banda. Falarán das feitas variadas da vila de Ponteareas. Lémbrovos que os telefonistas agardan as vosas chamadas. Agora xa escoitamos o programa. Bueno, antes diso, Ismael, temos a Marcos Costa Diego. Um saludo especial para os ouvintes que nos estão a acompanhar cá em Portugal, também para o sul da Galiza, através dos 90.6 FM Estéreo. Daqui a pouco vamos receber o som direto desde a Casa da Cultura em Salvaterra de Miño. Mete xa, tes que hacer mete. Sí, 1, 3. Sí, como se pide. Quería prepararnos un concurso, pero si precisa nada do teléfono, o que termina en 81 e o que termina en 82. Vale? Corta, sí. Ah, perdón. O equipo técnico, locutores e telefonistas de Radio Altamira están listos para ocuparse da programación de Ponte nas Ondas nos próximos minutos. Falan con José, Alberto e Aníbal. No teléfono están Ana Belén e Silvia. No control temos a Marcos, Jorge e Diego. Emitimos dende a Casa da Cultura en Salvaterra, a través das ondas de Eco Carrei de Monçao. Pero antes de continuar, recibimos unha nota que vos lemos de seguido. Somos uns alumnos do Colexio da Chen de sexto A e queremos escribirnos cos nenos e nenas dun colexio de Monzón, da nosa idade de 12 e 13 anos. Os interesados póñanse en contacto con nós. A dirección é Colexio Público Axen, curso sexto A, Axen Salvaterra de Miño. Repito, a dirección é Colexio Público Axen, sexto A, Axen, Salvaterra de Miño. Estamos a recibir chamadas nos teléfonos 687681 e 687682 para as chamadas do condado e no 651134 para as chamadas de Portugal. Agardamos as chamadas dende Arbo, As Neves, Mondariz, Budiño, Valderrubias e de Altamira. Agradecemos a colaboración do alumnado do Colexio Público de Axén que nos está chamando dende as primeiras horas da mañá. Estoy guisando la cena de la comunión, estoy fumando unos puritos en la playa, me estoy haciendo. Damos paso xa ao programa do Colexio Público Ramiro Isabel de Ponteareas, titulado Da nosa banda. Falaremos de aspectos variados da vida de Ponteareas. Lémbrovos que as telefonistas agardan as vosas chamadas. Agora xa escoitamos o programa. Bos días, amigos e amigas dende o Colexio Público Ramiro Isabel de Ponteareas. Porque presentar a primeira parte e despois estrear a segunda parte. Son 10 segundos que lle demos a pausa. Podes cortar. Son 10 segundos. A xente de cada rúa O que busca manter as flores. Claro, sí, claro. Actividade que se realiza Xa a miña casa que xa. Chegou o momento de presentarvos un programa de alumnos de secundaria. Trátase da Escola de Cornella de Monzón, do Instituto de Pompeu de Ponteareas. Era un programa doble no que primeiro os títulos e o gran musical. Paco, recorda o título? No? Mira, para títulos. Que alguén diga, vamos esperar as palabras dos primos Xaxe Hernández. Eh? Agora vamos entrar em contacto com os nossos repórteres que estão em direto na base da NASA Monção para o lançamento do satélite Ecos, que vai levar os nossos programas ao mundo inteiro. Não é assim, Renata? É novidade da vida do brasileiro, na vida de todos que trabalharam para realizar este projeto. Finalmente, hoje, a nossa rádio vai ser ouvida por todo o mundo. Somos gratos por nosso trabalho de descolagem e vamos acompanhar o Capitão Tretas e sua tripulação na sua missão. E agora, entramos no elevador para subir ao extremo da nave e tomar os nossos lugares. Espero que todos sigam os nossos passos. Quizás A viagem aventura vai ser realmente Iso fai un rapaz que está. Pero quizás aquí en conexión con eles. Manda chamar, Ah, aquí non. E a Polvo tamén. Pois parece que sí, porque outro non hai. Non me iba a facer eu, pero. Manda chamadas para están alá todos. Ben. Ah, con Xulia, penso que. Estamos prontos. Ben, pois agora, vos, cando acabéis de despedides rápidamente, enviamos a conexión a Monzón e ti pasas a helicóptero. Para que están aquí. Paco, queres que avisemos ahora que vamos fuera de tempo? Seguimos hoxe. 1, lançamento. E vamos! Para lá, para lá. Eh? Para lá. Sí. Eso creo que daba ben eso. Este programa que dura 5 minutos. 5 minutos acaba, o sea que ás 5 tiene que acabar. Entón, De Radio Altamira. Agora chega o tempo dos concursos. Xa sabedes os teléfonos, chamad e podedes gañar atractivos premios. Deixámosvos xa co equipo do concurso de fragmentos musicais do Centro de FP de Ponteareas. Non sabemos se acaban os concursos Sí, o traballo, xa, vamos a ver. Sempre a canción xa. Ahora xa empezou. Esa canción, non? Non sei o nome desto, pero canta. Tú pasas a chamar alá. Sí, Tú pasas a chamar alá. Esta é unha canción xa. Eh? Cando teñas a chamada, Paco, hai que decir polo teléfono temos chamada dende Salvaterra. Métenos en línea, en antena. Hai que decir eso. Por teléfono. Por micrófono. Sí. Por donde? Por micrófono. Claro. Cambiamos aquí. Ti falas por aí sempre. Silencio. Hola. Sí. Pulsa. Mira, tienes que adivinar a canción que é e dicilo. Vale. Ten o nome dun río de Que? O río é un río de Sí, pero sabes o título? Esta pista ten súa programación bastante sinxela. Sí. La pulsa. Sí. Temos chamada desde Un momento, Salvaterra. un momento. Temos chamada desde Salvaterra para adivinar o nome desta canción. A ver se nos chamadas. Temos chamada desde Salvaterra co nome desta canción. Sí, espera un momento. Espera un momentiño. Sigue. Poesía galega. Roberto, que outra canción que é? Hola, boas. Sí, sabes? Contéstalle xa. Xa está aí. Que tal? Como te chamas? Juana. Desde onde nos chamas? Juana. Hola. Desde onde nos chamas? Desde Río Frío. A ver, dinos o grupo e o título da canción, sábelo? Sí. Está na lavadora? Sí. E o grupo sábelo? Sí, o nome do grupo, sábelo? Ai, non sabe o nome do grupo. E coa pista que che di non o sabes. Ten o nome do amigo de ella. Ten algo máis, aparte diso. É un animal, aparte do nome do río, algún animal antes. O xabarín, non é o xabarín. Sí. Sabe o xabarín. Mira, sinto moito, pero intento de novo. Vale, gracias. De la sombra, dígame. Hola. Sí. Sabes o nome da canción? Vou primeiro chamar no bar. Hola, bom día. Como é? Ahora hai que chamar ahora. Vale. Espera. Espera, que non chamada atrás. No. Cortaron ya. Sí. Temos chamada de Salvaterra. Espera, ahora, repite. Temos chamada de Salvaterra, co nome da canción. Espera un momentito. Di de novo que temos atención con Atención, Monzón, temos chamada. Sigue dicindo. Sigue dicindo. Monzón, temos chamada co nome da canción. De Salvaterra. De Salvaterra. Hola. Como te chamas? Javi. Como? Javi. Non te entendo. A ver. Javier. Xavier. Sí. Xavier, dende onde nos chamas? Desde Ponteareas. Desde Ponteareas. A ver, dinos o grupo e o título da canción. Somos Caimáns do Río Tea con Estou na lavadora. Moi ben, Xavier, enhoraboa. Gracias. Mira, Xavier, en que escola estudias? No Fermín Bouza Rey. Bueno, pois mira, a partir de mañá Sí. o premio que ganaste foi un CD. Vale. E podes pasar a recollelo polo Instituto de TP de Ponteareas. Ah, vale, gracias. Non colgues que os compañeros de Salvaterra che van coller os datos, vale? Vale. Chao. Como te chamas? Javier Mariño Álvarez. Javier Mariño. Quítalle o micrófono, Xaquín. Javier Mariño. Javier Mariño. Olá. De onde? De Ponteareas. Já sabem que para participar não ligar Vale, pasas por FP, xa non 3908 Pasas por FP e recolles o 672 De colexio é? Ah, Que colexio é? Che do curso. O curso? Vale. Está serio e con CD, xa, non? Sí, vale. CD. Vale. Cólgalle xa, porque Aí está sonar. Vai comigo. Sí, aquí. Sí, xa hai outra canción. Sí, hai outra. Sí, dígame, outra das outras. Que? Sí, sabes o nome da canción? Sabes o nome da canción? A ver se adivinades esta, entón. Mira, non se adivinas o nome da canción. Saben, os teléfonos. O sabes? Os teléfonos son os seguintes: 65 76 76 se chamades de Galicia e 65 39 08 se chamades de Portugal. Animádevos. Está sonando agora pola radio. Sabes? No, bueno. Pois nada. Volve a intentalo. Volvo a intentarlo, outra vez, vale? Vamos rápido. Si non, cólgalle rápido, si non... Eu sei, na volta. Estamos en línea. O remedio é ese, Shh. Porque ese teléfono é moi lento, eh? Porque das ondas. Locutores, cancións, español. Nós? Facemos outra cousa. Vale, sabes o nome da canción? Bom, mais uma música Sabes o nome da canción? Para vocês. Chamada Salvaterra. Atención. Da Liguem então para o 353 Atención, Monzón, que nos chamando de Salvaterra. Ou 383 683 Atención, Monzón, que nos chamando de Salvaterra. Salvaterra. Hola, boas tardes. Hola. Contéstalle. Contesta, contéstalle. Desde Diego? Sí. Desde onde me chamas? Chamo desde San Mateo. Desde San Mateo? Sí. En que colexio estudias? ¿Lo qué? En que colegio estás estudiando? No escucho. En que colegio estudias? Aquí no se escucha nada. Que colexio estudias? En que colexio estudias? En Nuestra Señora Isabel. Aquí en Ponteareas? En Ponteareas? Sí. Sí, en Ponteareas. Bueno, a ver, sabes o nome do grupo da canción? Sabes o nome do grupo da canción? No. Non o sabes? Non o sabes? No. Bueno, pois sí. Bueno, pois outra vez será entón. Corre, rápido. Chao. Es que... Cuando diga, cuando diga, no, antes, non estás mal vos no tempo. Vou darte un montón de... Claro. Deixa, deixa, ah. Quita a tecla. Contra la sombra, dígame. Contra la sombra. Sabes o nome do grupo da canción? Bom, cá estamos de novo com a nossa música portuguesa. Vá lá, tentem ligar para 353 908 Non pode chamar, ou 687 686 para a Galiza. Sí, vale, vale, espera un momentinho. Atención, Monzón, que nos chamamos de Salvaterra. Atención, Monzón, que nos chamamos de Salvaterra. Hola. Hola. Ah, xa. Hola. Hola. Dalle, contesta. Hola, a ver. Con quen estou falando? Como te chamas? Pablo. Pablo, desde onde nos chamas? Onde nos De onde chamas? Pablo, desde onde chamas? Ah, bueno. A ver, sabes o título da nova canción? Sabes o título da canción? Como é o título? Reina Rebeca, dos Rebeldes. Moi ben, Pablo, enhoraboa. Pablo, acertaste o título. O premio que che corresponde é un libro. Pasas a recollelo a partir de mañá, se non coidas clase, aí no Instituto de FP de Ponteareas. Rebeca dos Rebeldes. Pablo, oye. Pablo. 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 Pablo, me oes? Corta. Pablo. Pablo. A ver. Non colgues. Como te chamas? Pablo que? Pablo. Vale. Veña. Xa lle tomamos nós os datos de Ponteareas. Xa lle tomamos nós os datos de Salvaterra, vale? Ben, sí. Non, tú non colgues, dicir, os datos foron... Pablo Méndez Loba. Pablo. Pablo Méndez Loba, de que curso eres? Bueno, xa viste que moito moita xente. Intentar chamar os números 65. De que curso eres? Perdón, 69, 76, 76, máis en Galicia. Pois, vale, 65, 79, máis Despide rápido. Vale, xa está. Vas a poner unha nota de... Corta, corta. Vale. A ver se sabedes. Estás a recoller unha palestra Como dixo un libro. Un libro. Un libro. Corta ya rápido, si no. Porque se estás de cachondeo, cortas. Isto non recolle para ti. Sí, non te la radio. Se non ten unha radio, non pode escoitar. Claro, sí, pero mira, eu creo que aquí, abrimos aquí tamén, Sí. nesta grabador, si non, De novo. Contra la sombra, dígame. Está bien, Contra la sombra, dígame. Hola. ¿Sabes o nome da canción? Porque non o sabes... Corta, bomba. Bueno. Paula. Outra vez chegar. Ata logo. Xulio, colga rápido para pumba, eh? Bueno, aínda que dixen que era para rapazas, tamén os rapaces podedes chamar e concursar, eh? Non é só para rapazas. Pero tamén é igual. Debería confianza nas antes. Unidade com poder de polícia, liguem para 653 908 de Monção e ou Aí vai a canción, preparados, esta é, atentos, agora. Queda algo de si non, se fai todo un pouco, pode dar por cada alguén que como se presentaba. Hola, xa va. Traballo. Non funcionaba, xa, pero sí. Sí, hola, dígame. Hola. ¿Está de Coruña campeón que estás falando? Sí, Sí? No, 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 no. Bueno, hasta logo, no me enteraba, vale. Hasta logo. Aquí está no teléfono a técnica, pero de portuguesa. De que son te chamar, de outro lado? Sí. Ah, claro. O que chama, o que chama. Hola. Hola, las ondas, dígame. Sí, está sonando la canción. ¿Cómo estás? Bueno, con esta música despedímonos. Como? Xa sei que os premios non foron moitos, pero vos non vos animastes a chamar No, eso e nós non lle podemos facer nada. Entón, deixámosvos e ata outra. Cando vais a despedir de cada vos? Vale, hasta logo. Muita pena por termos poucas chamadas, mas vocês é que sabem, né? Bom, muito contente do outro lado. E até à próxima. Hola, Paula. Hola, Paula. Paco, pode ir a chamar a... Chama, tira, non sei. Se non chamamos o teléfono. Sí, Pero xa temos que Altamira. Ah, chamar a Altamira. Hola, las ondas, dígame. Iso, non se lembraría. Entón, mételle, Paco, mételle. Se sabe algunha cousa, mételle. Pero dille que xa, lá, e xa. Ya foi a chamar de novo a cabina. Por eso vete a cabina llamalo. Sí, vou ir a que venga, eh. Ah, non te molles, home, non te Ese é só unha chamada. Bon día. Bo día, eu participar. Sí, con quen que estou a falar? Con Andrés Rodríguez. Andrés, Andrés, estás onde? De Monzón. Monzón. Entón, Andrea, cal é a música que tu has escuchado? O grupo é Viva. Viva. E o disco é moi grande. Sí, señora, parabéns, estás bravos. Olha, tu estudas? Diga? Tu estudas? Sí. Aonde? Escola Preparatoria de Monzón. Na Escola Preparatoria de Monzón. Olha, acabas de ganhar um CD. Quando puderes passa lá na tua escola, a partir da manhã que já vais ter. Hai outra seguida. Então, bom dia, obrigada. Acabou, vale? Vale, se non hai que máis xente, non sei. Paco, você tamén está Tá, caros ouvintes. Pois é, tal como disse a minha colega, estamos aqui para apresentar mais um concurso no qual podeis participar e ganhar prémios. Já todos sabeis como funciona o concurso e como o tempo é pouco, vamos iniciar já as perguntas. Pois bem, ora cá vai. Trata-se de uma personagem e as duas primeiras pistas para esta personagem são: nasceu a 15 de outubro de 1969, é popular entre as mulheres. Onde nas ondas? Hola. Que queres? Sabes o nome da personaxe xa? Como se chama? Só era unha pista de momento, sabes? Non sabes? Bueno, pois outra vez xa, vale? Hola, xa. Hasta logo. Traxinas que? Fez publicidade à cerveja. Era jogador de futebol. Mira, podemos facer con esto, pero queda que Eu. Olha, com isto ganhastes um livro. Amanhã passas na tua escola para o receber, tá? Um beijinho, bom dia. De que micrófono? Ponte la foto, dígame. El neno emigra a Argentina con 14 anos. Sí, Non pasa nada que van dar. Que chama a túa proposta? Ah, pois mira, son o 687682, vale? Hasta logo. A menos 10. Vale, en cuanto nacer, vale? Vale, este é o botón chamado de Salvaterra. Atención, Monção, chamada de Salvaterra. Como te chamas? Dalle ao botón. Contesta, contesta. Como te chamas? Diego. Como te chamas? Como te chamas? Diego. Como te chamas? Como te chamas? Repite, por favor. Diego. E de onde nos chamas? De onde nos chamas? De Ponteareas. De Ponteareas. De Ponteareas. Que curso estudias? Que curso estudias? O B, no colexio de Río tamén. Vale. Sabrías dicir quen é a personaxe? Non sabes o nome do personaxe? Sí. Alfonso Rodríguez Castelao. Sí, moi ben. Moi ben, vale. Acabas de ganar un libro. Non podes que ahora pasa aos teus amigos que te collen aquí os datos. Vale. Vale, hasta logo. Gañaste un libro, despois recollen os datos, xa se recollen os datos. Mira unha cousa, escoitabas unha rapaza? Falaches con unha rapaza que estaba... Sí, pero moi baixiño. Hai que acercar máis ese micro. Bueno. Se retiro outro. Pois, a ver, entón, como te chamas? Tes que acercar máis, se retiro outro, pois Sí, como te... De que curso eres? De que colexio? Vale. Con aí rápido. Pois, paso por el a recoller o premio, vale? Ben, ben, eh? Sí que non é pegado, eh? Eu non se escoitaba a rapaza. Preguntaxe se tiña unha radio ao lado. Tiña unha radio ao lado. Son de unha radio non de radio. Se non, como escoitamos isto? Sí, se sabe que Ten que ter unha radio ao lado. Tiña que estar sonando, pero non consigo. Claro. Non sei unha radio, non? É evidente. Ah, claro, a radio se escuta como a Claro. Por outra vía non ten. Pero está pero. El ten que escoitar a radio ao lado. Non escoitar a radio, non pode ser un programa. Pero non saben, non saben. Claro, tú dilles, estás escoitando a radio? Sí, bueno, pois pola radio contéstalle aos compañeiros. Nosotros hola, contesta.